Cindy Sherman, a raíña do disfraz. Cindy Sherman é unha das fotógrafas máis famosas do mundo. Naceu en Nova Jersey, Estados Unidos, no ano 1954. Cando era unha nena da nosa idade, en vez de xogar aos videoxogos, o que máis lle gustaba era disfrazarse. Encantáballe coller roupa vella, perrucas e maquillaxe para transformarse en personaxes completamente diferentes, ás veces en mulleres maiores, outras en monstros, ou en actrices de cine. Cando medrou, estudou a arte e deuse conta de que podía converter esa diversión en algo moi serio. En lugar de pintar con pincéis, decidiu que a súa mellor ferramenta sería unha cámara de fotos. Unha artista moi orixinal. O máis curioso de Cindy Sherman é que en case todas as súas fotos a modelo é ela mesma, pero atención, non só son selfies normais. Ela non busca ser guapa nin amosar como é na realidade. O que fai é transformarse por completo, usando dentes postizos, narices de plástico ou roupa exaxerada, para facernos pensar sobre como cambian as persoas segundo a roupa que levan ou como as miramos. Ela é a modelo, a fotógrafa, a maquilladora e a directora de escena de todo o seu traballo. As súas obras e series máis importantes. Cindy organiza as súas fotos en series, como se fosen as tempadas dunha serie de televisión. Como non lles pon título, coñécese polo tema que tratan. Actrices as máis famosas. Fotogramas de películas sen nome. Foi o traballo que a fixo famosa. Son fotos en branco e negro onde Cindy se disfraza de persoaxes típicos das películas antigas. A rapaza asustada, a ama de casa, a detective. Parecen fotos sacadas dunha película real, pero a historia inventábala ti ao miralas. Retratos da historia da arte. Nesta serie viaxou no tempo, disfrazouse con personaxes que saen nos cadros e pinturas máis famosas de hai séculos, reis, raíñas e nobres. Para facelo máis divertido e crítico, usaba narices falsas moi grandes ou maquillaxe moi exaxerada para que non se notase que era un disfraz. Os payasos. Cindy fotografouse disfrazada de payaso con cores moi rechamantes, pero as súas caras non eran de dar risa. Con estas fotos quería amosar que moitas veces as persoas poñemos unha máscara de ledicia por fora, aínda que por dentro esteamos tristes ou preocupados. Retratos da alta sociedade. Aquí transformouse en mulleres moi ricas e maiores que gastan moito diñeiro en xoias, roupa, cara e maquillaxe, para intentar non envellecer. É unha crítica divertida a como a sociedade obriga as mulleres a estar sempre perfectas. A nosa proposta. Despois de estudar a súa vida e a súa obra, os nenos e nenas de sexto decidimos facer a nosa proposta fotográfica, imitando o estilo de Cindy Sherman. Para iso, fixemos grupos de 4 nenas e nenos. O resultado foi o seguinte. David, Mara, Vera e Brais querían expresar o traballo que teñen a nai solteira con 3 fillos, unha vida que non sempre é fácil, aínda que ten os seus momentos bos. Yasin, Alam, Xiana e Santiago quixeron representar a igualdade entre o home e a muller. Yasin e Alam xogaron co xénero e intercambiáronse como home e muller. Fixeron unha serie de 3 fotografías, pasando dunha situación no que o pai non se involucraba no xogo cos nenos, ata a última na que vemos a toda a familia participando deste xogo colectivo. Noa, Inés, Izán e Esteban optaron por representar a dúas nais solteiras e amigas que intentaban pasalo ben cos seus fillos. Iago, Manuel, Laura e Carlota, un grupo de nenos que lles gusta a música tradicional e tocar a pandeireta.